Benvidos a este espazo da Fundación TIC no que participan os nosos alumnos da Escola de Imaxe Son. Abrimos portada co novo Plan de Axudas ao Rural da Deputación, que beneficiará a gandeiros e agricultores da nosa provincia. Ampliamos de seguida máis información, antes vemos outros asuntos no sumario. Comezamos. A estrada del Ollo a San Facundo en Paradela abrirase nos vindeiros días tras asumir a Deputación a retirada da terra procedente do derrubamento dun talude. A praia fluvial de San Clodio acolle esta fin de semana a 12ª festa da cereixa e do aceite, os dous produtos estrela da zona. Poránse á venda 2 toneladas desta froita e máis de 200 litros de aceite. A TIC apoia aos alumnos de terceiro cuarto de ESO do CPI de Navia de Suarna na grabación dunha curtametraxe. A obra está inspirada na novela Asesinato no Orient Express de Agatha Christie. Máis de 400 escolares da provincia de toda Galicia gozaron en Xermade co encontro escolar de xogos tradicionais que organizou a Rede Galega do Xogo Brinquedia e coa que colabora a TIC. A sétima volta ciclistas comarcas volveu ser todo un espectáculo multicolor. 16 equipos españois participaron nesta proba deportiva con etapas este ano en Lourenzá, Lugo Capital e Pobra de Brollón. Xa se pode ver no Centro de Artesanía e Deseño a mostra Pintura, Escultura e Mobles, froito da colaboración entre o prestixioso pintor lucense Antonio Murado e artesáns do Centrat. O sector primario recibe un novo impulso a través dun plan de axudas da Deputación de Lugo cun investimento de 1,7 millóns de euros que inclúe a recuperación de terras abandonadas. A de Lugo é a primeira administración provincial de Galicia que adoita esta iniciativa e ofrece axudas directas a gandeiros e agricultores para aumentar a base territorial das súas explotacións e mellorar o seu rendemento. Os interesados poden presentar as solicitudes ata o 2 de agosto. Os requisitos e o procedemento pódense consultar no boletín oficial da provincia e na web da Deputación. Portagándara é unha explotación gandeira de 200 hectáreas sita en Buriz, en Quitiriz, que conta con 350 reses. A fronte dela están 3 gandeiros novos que apostan por facela máis rendible. Dado que estamos crecendo moito nos últimos anos, necesitamos incorporar a explotación todos os anos varias hectáreas. A única posibilidade que temos para acceder a esas hectáreas é recuperar terras que levan varios anos abandonados, que están totalmente desfeitas, cheas de matorral. Unha idea que comparten os socios da SAT As Pedreiras no concello limítrofe de Friol. A explotación deste momento ten 113 hectáreas, das cuales 28 son alquiladas. Con isto pretendemos chegar ás 123, 124. Co cual teríamos un incremento de animales entre 7 e 8 vacas, máis ou menos. Para tirar proveito das terras baldías próximas ás explotacións e os núcleos de poboación, un novo plan de apoio ao rural ofrece axudas directas aos produtores. A axuda por hectárea será de 500 euros, podendo recibir cada beneficiario hasta un máximo de 9.000 euros. Poderánse beneficiar gandeiros e agricultores a título individual, agrupacións de produtores, SATs ou persoas xurídicas con titularidade de explotación que dispoña dun mínimo dunha hectárea de superficie, ben en réximen de propiedade ou ben en réximen de aluguer ou froito dunha cesión ou dunha doazón. Ese precisamente é un dos requisitos, recibirá subvencións que en viva traballe e cree emprego no campo. Este tipo de axudas que é bastante necesaria, debe estar bastante controlada para que non pase como en outros casos que caen en maus que non deberá caer, que axude sobre todo a quen intenta recuperar isto e traballar nesto. O plan de explotación, o aproveitamento que os gandeiros van facer das terras, será un dos criterios de avaliación. A Deputación
non é un órgano legislador, non é un órgano que pode intervir o mercado, non pode pautar un precio do leite, non pode pautar unhas condicións de venta, pero sí creemos que debemos facer algo polo sector e o mellor que podemos facer é incentivar que a produción sea máis barata para que o marxen de beneficio se vexa menos afectado polas fluctuacións do mercado. O plan pioneiro en Galicia inclúe axudas destinadas a traídas de auga, o arranxo de camiños e doutras infraestructuras que melloren a calidade de vida no rural. No rural tamén, neste caso, nas parroquias de Veciño e Burín en Guitiriz, a Deputación financiou o arranxo de 2 camiños municipais en beneficio dos 60 veciños da zona. Agora poden transitar por elas e acceder a fincas antes illadas. Estes son os 2 camiños que van facilitar a vida diaria dos veciños das parroquias de Veciño e Burín en Guitiriz. Ata fai pouco estaban intransitables. A Deputación, grazas ao Plan de Comunidades Veciñais, financiou con 24.000 euros o arranxo destas vías logo de que as asociacións de veciños o solicitasen. Están solicitadas por 2 asociacións activas e que ademais pertenecen a 2 parroquias que non teñen comunidade de montes. Por lo tanto, non hai diñeiro colectivo. En Vecín, o organismo provincial financiou o aglomerado en Quente da vía pública que une os núcleos de Tarulle con Moeiro. Antes este camiño estaba bastante mal, non? E agora o transporte escolar ven do aí 4 veces. Agora isto, pois colleu moito tránsito, que quedou un beneficio moi bon, era necesario, sí. Moi necesario. Beneficiarse da mellora, como digo, todos os veciños e os non veciños. Evidentemente, os que están moito máis perto de aquí, pois son os que máis se benefician delas, claro. En Buriz reparouse o camiño público entre Vilariño e Xestoselo, que dá acceso ás fincas da zona. O camiño, a verdade, que facía falta, que estaba moi mal, moi mal. A verdade que si viñas cun tractor cargado, pois non podías vir moi cargado porque tiñas medo que che dera a volta o tractor. E o remolque, entendes? Agora, ben, o camiño quedou bastante ben arreglado e agora estou contento. Estas obras melloran a calidade de vida no rural e facilitan tamén o traballo no campo. E seguimos a falar de obras, neste caso, das que a institución provincial está a levar a cabo na estrada que vai de Loio a San Facundo no municipio de Paradela. A vía quedou cortada polo derrubamento de terras ocorrido hai 6 meses, tras as intensas choivas do inverno. Ante a inoperancia do Concello de Paradela, a Deputación decidiu acometer os traballos de acondicionamento da vía. A deputada de Medio Ambiente, Sonsoles López Izquierdo, supervisou esta semana as obras. As máquinas traballan arreo para limpar a principal vía de comunicación dos veciños da parroquia de San Martiño, en Paradela. A recollida da leite, o camión do leite ten uns trastornos, ter que dar a volta, pasar por uns sitios bastante reducidos. Para evitarlles rodeos de máis de 5 km por vías alternativas, a institución provincial fíxose cargo da retirada do material procedente do corremento do talude. Visto que o señor alcalde non se fai responsable da súa responsabilidade de limpiar esta carretera e abrirlle o camiño aos veciños, pois a Diputación atende a esa demanda dos veciños limpiando todo o derrumbe da carretera. Os habitantes da zona non son os únicos prexudicados polo corte da estrada de Loio. É que ven xente o fines de semana, facer turismo, é unha carretera turística, e é unha carretera que habita moita xente, sobre todo os fines de semana, e pola semana os pescadores. A colaboración dos veciños contribúe á boa marcha das obras. Álvaro cedeu a súa finca para depositar a terra derrubada. 2 toneladas de cereixas e máis de 200 litros de aceite poránse á venda esta fin de semana na festa que o Concello de Ribas de Sil dedica dende hai 12 anos a estes 2 produtos autóctonos. Grazas ás súas calidades, tanto a cereixa como o aceite da zona están amparados polo rexistro de marcas e patentes como paso imprescindible para conseguir a denominación de orixe. Estamos nunha das plantacións de cerdeiras de Ribas de Sil, no sur da provincia de Lugo. O clima da zona favorece a produción dunhas cereixas de recoñecido sabor e calidade. En total, apáñanse 50 toneladas ao ano. Aquí temos un produto estupendo, unhas cereixas buenísimas, unha calidad, mire, estupenda. Son un pouco pequenas porque ten moitas o árbol, pero senón son ecológicas completamente, sin venenos, sin nada. Para comprobalo, que mellor ocasión que esta fin de semana. E é que o 7 e 8 de xuño a Praia Fluvial de San Clodio acollerá a 12ª festa da cereixa e do aceite, os 2 produtos estrela da zona. En total, 2 toneladas de froita e entre 200 e 500 litros de aceite. O aceite noso é totalmente diferente, é un aceite da variedade autóctona, da cual a Universidade de Vigo
no campus de Ourense está facendo unha tesis con o noso aceite e a nosa aceituna. Teñen fama as cileixas do Jerte, teñen fama as cileixas de Lérida, pero as de Ribas do Sil van a coller moi pronto porque xa hai un mes que estamos degustando cileixas e que Miguel as está poñendo no mercado, creo que aquí en Lugo tamén, e en outras zonas de Galicia. A presentación da nova edición tivo lugar esta semana nos xardíns da Deputación, con degustación incluída. O organismo provincial colabora coa festa dentro da súa aposta polo impulso dos produtos autóctonos para crear riqueza no rural. De feito, a venda directa xerou ano pasado un volume de negocio de 13.000 euros. Por eso estamos axudando e potenciando este tipo de iniciativas porque dinamizamos a economía local e a economía local ademais pasa por primar e potenciar os produtos gastronómicos nosos, os produtos autóctonos. Na festa haberá 30 expositores, 6 deles con cereixas e aceite. O resto con outros produtos autóctonos da zona como mel, licores, castañas, doces, queixos e figos secos. O programa complétase con diversas actuacións musicais. Lugo prepárase para a 13ª edición da súa festa por excelencia, o Ar de Lucus, que terá lugar os próximos 13, 14 e 15 de xuño, con máis de 200 actividades, das que 70 son totalmente novas. Estes días previos xa se perciben os aires de festa no ambiente. Nós estivemos no centro da cidade para coñecer de primeira man eses últimos retoques que os lucenses están a realizar antes de que comece a gran festa. Comeza a conta atrás para o Ar de Lucus e a nosa cidade última xa os preparativos para 3 días de festa por todo o alto. O de todos os anos, disfraces, vestimentas, pasar rúas, bueno, esperamos pasalo fenomenal. Muy bien, son unas fiestas muy bonitas, ahora incluso mejor que el San Froilán y nos encanta disfrazarnos y el ambiente que hay. Como cada ano, os disfraces porán a nota de cor triunfando a máxima de faino ti mesmo. Nas miñas amigas e máis eu disfrazámonos todos os anos, temos xa os traxes a punto, todos os anos intentamos innovar un pouco, uns anos de romana, outros anos de castrexa, outros anos de celta, pero sempre involucrándonos ca festa do Ar de Lucus. Yo en eso soy, vamos, tengo el mismo de todos los años y es el que utilizo y no invierto mucho en eso, no. E para todos aqueles que desexen renovar o seu vestiario, entre as novidades desta edición atópanse os obradoiros organizados polo Centrat. Que vai haber artesanos ali na Praza de San Marcos durante toda a semana, polas tardes, para que a xente que queira que se acerque ca súa tela e que lle axuden a cortalo, como se cose, explicarlle como se cose, etc. Entón, é unha apertura a xente, ao público en xeral, para que poida elaborar os seus traxes coa axuda e coa información que lle poden aportar os traballadores daqui do Central. Porque Ar de Lucus é ante todo unha festa innovadora. E na súa 13ª edición destacan, entre outras, o ensalzamento da figura da matrona dende Roma ata os nosos días ou unha cata de viños de Ribeira Sacra na Praza Maior. No Centro Público Integrado Navia de Suarna gústalles afrontar novos retos e probar distintas actividades. Nesta ocasión decidíronse por realizar unha curtametraxe. Asasinato en Navia é o título. Profesores e alumnos da TIC estiveron con eles os días de rodaxe para axudarlles e ensinarlles os segredos da profesión. En Navia houbo un asesinato. En Navia houbo un asesinato. Asasinato en Navia. Non se asusten, non é certo, é ficción. Asasinato en Navia é o título da curtametraxe que os alumnos de terceiro e cuarto de ESO do CPI de Navia de Suarna gravaron estes días co apoio da Fundación TIC, un proxecto ideado como unha obra de teatro e que finalmente tornou en curtametraxe. Porque o eido audiovisual creo que ten bastantes aspectos motivadores de cara ao alumnado. Pareceunos interesante. Toda a parte técnica, pois iluminación, sonido, como manejar as cámaras, que teñan carencias neses aspectos. Pensaba que iba a ser moito máis curto, estános levando bastante tempo e é moi chulo, pasámoslo moi ben. Asasinato en Navia é unha recreación da obra de Agatha Christie, Asasinato no Oriente Express, e adaptada ao contexto da localidade. Chega un conselleiro aquí ao Colexio de CPI de Navia e ocorre un extraño asasinato e non se sabe quen é o asasino ou asasina ou asasinos. Operador de pértega, claquetistas, cámaras e actores, como non. O Colexio de Navia tornouse nun plató improvisado. Este
Agora hai que esperar para coñecer o nome do asasino, pero iso será xa cando a curtametraxe estea editada e subida á canle de YouTube do CPI de Navia. Agardaremos curiosos. Quen dixo que os rapaces de agora non podían divertirse sen estar diante dunha pantalla? Máis de 400 rapaces de entre 5 e 12 anos de idade gozaron en Xermade co encontro escolar de xogos tradicionais. Unha xornada organizada pola Asociación Brinquedia, a rede do xogo tradicional galego, que na súa 8ª edición volveu a achegar con éxito estas prácticas de lecer populares ás novas xeracións. Estes nenos e nenas pasaron un día de lecer lonxe dos xogos que mandan agora, como os videoxogos e as consolas. Xoguei a brilé, fixen unha coruxa, a carrera de sacos, a comba. O campo de fútbol e a área recreativa de Xermade converteuse este sábado nun espazo de divertimento ao aire libre onde se fixo gala o xogo de tradición como o pano ou a carreira de sacos. Estos xogos son moi divertidos porque aparte as persoas maiores lles recorda como era a súa infancia de pequenos. Veñen de diferentes escolas da provincia e toda Galicia. Moitos xa xogaron nos seus coles, algúns como este, o Brilé. Do Mosteiro de Cabeiro, de A Capela, e somos un cole que temos un centro de interpretación de xogos tradicionais. Outros, en cambio, de máis antigüedade, como as carrilanas, descubríronos por vez primeiro. As carrilanas, la verdad, nunca había xogado e me gustou moito aprender. Os rapaces gozaron de máis de 30 xogos con obradoiros como de instrumentos musicais, onde aprenderon, por exemplo, a elaborar con osos unha curuxa que se empregaba como reclamos paxaros. Lo agujereamos y queda más o menos así, un poco mejor hecho el agujero y se sopla y como que suena como un silbido. Ademais, os cativos presenciaron cos maiores exhibicións de xogos tradicionais de colectivos e asociacións galegos, como a Chave, Loita Galega, os Birlos ou o lanzamento de Goxo e da Piña, un xogo típico da Terra Chá, que foi novidade este ano. Todos os xogos, prácticamente todos os xogos tradicionais, teñen unha gran simbiosis ca natureza. É xa a 8ª edición deste encontro escolar organizado pola Rede Galega do Xogo Brinquedia. Un total de 45 voluntarios do Colexio Ánxel Casal e o Concello Xermadés fixeron posible esta xornada que se divulgará na web da asociación grazas a un vídeo que elaborará a Fundación TIC en apoio á organización. No espazo de deportes destacamos hoxe o ciclismo. Un total de 16 equipos nacionais participaron na 7ª Volta ás Comarcas que se desenvolveu durante toda a fin de semana en 3 etapas con saídas e chegadas en Lourenzá, Lugo Capital e na Pobra do Brollón. Esta última etapa foi decisiva para o primeiro posto da clasificación coa que finalmente se fixo o ciclista galego Pedro Merino. A proba deportiva que organizan o Club Ciclista Cidade de Lugo e a Deputación ten por obxectivo, ademais, dar a coñecer a riqueza paisaxística e natural das nosas comarcas. A última etapa da Volta ás Comarcas, con saída e chegada en Pobra de Brollón, estivo máis que emocionante. Somos del Club Ciclista Coyoto, venimos de Oviedo y bueno, estamos aquí disfrutando la Vuelta a Lugo. Dentro da dificultade desta proba, que pasa por portos de montaña con máis de 3.000 metros de desnivel acumulados e que complicou o factor calor. 3 puertos de primera categoría de montaña, bastante largos, primero de 14 kilómetros, el segundo de 10 y el último de 7, y terreno muy quebrado, nada de llano. Os corredores pelexaron o que puideron, pero o equipo galego Supermercados Freud levou o peso da carreira que transcorreu sen incidencias e tutelada por 27 efectivos da Garda Civil. Ha ido muy bien, llevamos un dispositivo muy amplio, itinerarios muy estudiados y bueno, con el componente suerte, que también es importante en este tipo de pruebas, pues ha salido todo perfecto. Segovia fixo seca a vitoria desta última etapa, sen embargo, claro, triunfador da Volta foi para Pedro Merino. Pues la verdad que muy contento, tenía ganas de hacerlo bien, venía bien de forma, pero claro, esto ha sido gracias al trabajo de todo el equipo, porque yo solo no hubiera ganado esta vuelta tan dura. Con este xesto dedicou a vitoria Merino o seu director de equipo Evaristo Portela, que deu a noraboa ao Clube Ciclista Cidade de Lugo e a Deputación pola organización do evento. 3 días maravillosos, tanto Lourenzá como Lugo como no Brollón, e 3 días maravillosos tamén para ver pois a fermosura das nosas comarcas e de cada un dos nosos povos. Contorna que non deixou indiferente
os participantes. Impresionante, impresionante. Unas vistas, aunque desgraciadamente desde nuestro puesto no podemos verla bastante bien, porque vamos sufriendo y dándolo todo. Pero merece la pena ir por aquí a dar la vuelta y que no sea en bicicleta, sino en coche y a visitar las comarcas. A volta pasou por concellos do norte, centro e sur da provincia. A Capela de Santa María acolle a exposición Esculturas, Pinturas e Mobiliarios, unha colaboración do centro co prestixioso pintor lucense Antonio Murado, no que se integra a pintura en mobles de madeira fabricados por artesáns do Centraz. A mostra, composta por media dúcia de esculturas, como define o autor, completarase con pezas pictóricas nas que o espectador atopará parte da linguaxe que Murado só imprimir na súa obra, a paisaxe, a beleza natural e a nostalgia. Entramos no obradoiro de mobles do Centro de Artesanía e Deseño para coñecer as últimas pinceladas do novo traballo do artista lucense Antonio Murado, co que colabora o centro, un proxecto no que se fusionan dúas artes nunha, a ebanistería e a pintura. Cuando me di cuenta estaba diseñando ya los muebles, integrando mi trabajo pictórico y escultórico con formas de muebles, aunque son funcionales, pero también son esculturas de alguna manera. Esculturas fabricadas por artesáns do centro baixo a dirección do mestre ebanista Joao. É a primeira vez que o artista lucense introduce a madeira na súa obra, na que soe predominar exclusivamente a pintura. O que lle empuxou a esta nova experiencia era la nobleza que tienen estas profesiones. Esta é unha das pezas claves da colección, inspirada na moblería medieval típica en España e Portugal. Es el que da título a la exposición, o Bargueño das Santas, y bueno, es el más elaborado, el más complejo, el que tiene más elementos. De influencia danesa e escandinava de metade de século. Son, por ejemplo, estos en los que empecé a utilizar fotografías que usaba para mis cuadros, como referencias y tal, y empecé a integrarlas. Y todos los muebles son funcionales, este por ejemplo tiene un cajón aquí. E mobles para uso diario. Pues es una bandeja normal de servir, en la que pinté estas flores con una técnica que inventé a base de aire, que soplando en una dirección se expande el color, el óleo. En total, unha vintena de pezas forman a exposición Esculturas, Pinturas e Mobiliario que se pode ver na Capela de Santa María no seu horario habitual. A entrada é libre. Achegámonos agora ata o Centraz. O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo reuniu a unha veintena de rapaces de entre 5 e 12 anos nun obradoiro impartido pola ilustradora Alba Calvo. Un puzzle gigante co rostro da escritora galega Rosalía de Castro foi o resultado obtido tras 2 horas pintando esta coloreada composición, colocando así o punto de final a unha xornada entre amigos, pincéis e cores. Un partido de que político? Máis dunha veintena de nenos e nenas deronse cita no Centraz cun único obxectivo. E imos facer un puzzle coa imaxe de Rosalía de Castro nun tipo serigrafía para que cada neno, cando monten as pezas, saia o seu rostro. Unha orixinal homenaxe que completa o que xa lle fixeron os máis maiores cas 33 ilustracións feitas por artistas galegos. Como homenaxe, 33 artistas galegos fixeron a exposición que estades vendo, cada un fixemos unha ou dúas ilustracións, foi o homenaxe dos adultos, e ora é un pouco o homenaxe desde un punto de vista máis infantil. E aínda que cada artista ten a súa propia técnica, existe unha máxima a hora de pintar. Si le pillas el truco ya es máis fácil. A pesar disto, os máis novatos fixeron das súas. Me he hecho un pouco mal. Pero a grandes males, grandes remedios. Aínda así, o importante é pasalo ben e de paso aprender. Sírvelles como unha experiencia que eles o poidan disfrutar, que o recorden e que sí que sepan quen foi Rosalía, que me parece importante. Xa que algún esqueceu a lección, Non me acuerdo. E algunhas respostas a se coñecen ou non a escritora chaman a atención. Pero en persona... No obstante, todo sexa dedicarlle a nosa Rosalía de Castro a obra de arte que se merece. Para a nosa despedida, seguimos no Centraz, xa que a Capela de Santa María acolleu a segunda edición de Musicad, a Semana da Música organizada polo Centro de Artesanía e Deseño que abarca estilos que van dende a música clásica, o fado ou mesmo o jazz.
O grupo de compositores galegos contemporáneos, alén de Ningures, foi o encargado de clausurar a actividade. Temas significativamente galegos, como a poesía de Díaz Castro ou a emigración, con outros máis orixinais, como Madrid dos anos da movida, forman parte do seu repertorio. Coa súa actuación, deixámolos ata a semana que ven. Boa fin de semana, sexan felices.